O Concello de Vilagarcía pide ao patrón maior de Carril que reconsidere a súa postura despois de que onte acusase o goberno local de tentar boicotear o evento. En Rabella entenden que o desplante do alcalde, que por primeira vez na historia da festa non presidiu o acto da ameixa, é unha falta de respecto aos veciños de Vilagarcía. Que tal como están, o goberno local apunta ademais que sen os medios municipais facilitados para a ocasión, a cita gastronómica non se podería ter celebrado. En menos dun minuto ampliamos agora titulares. A maior parte de Galicia atópase en risco extremo por incendios. Medio Rural apela a colaboración cidadá para evitar os lumes. O Concello de Noia elimina un vertido incontrolado nas aforas da vila. O Executivo iniciou unha investigación para dar cos responsables. Cambados elimina os camións de alta tonelaxe da avenida de Vilariño. Os vehículos de máis de 5 toneladas e media, gas, autobuses e servizos deberán empregar a avenida da Coruña. Agade recoñece o labor de Amicos co primeiro premio ás iniciativas de desenvolvemento rural. Esta mañá recibiron o galardón. A voltas coa festa da ameixa, o Concello de Vilagarcía pidelle ao patrón maior de Carril que reconsidere a súa postura despois de que onte acusase o goberno local de tentar boicotear o evento. Dende Rabella apuntan que sen os medios municipais facilitados polo Concello, a cita gastronómica non se podería ter celebrado. Insisten ademais en que o desplante o alcalde, que por primeira vez na historia da festa non presidiu o acto, é unha falta de respecto aos veciños da cidade. As críticas do patrón maior de Carril non gustaron nada ao equipo de goberno de Vilagarcía. O Executivo local pidelle ao principal responsable da festa da ameixa que troque a súa actitude e que non trate de inimigos a aqueles que están a colaborar co evento. Dende Rabella non entenden como José Luis Villanueva os pode acusar de boicot cando, segundo din, a festa non se podería ter celebrado sen os medios municipais, incluindo un equipo humano de máis de 30 persoas. Con todo, dende o Concello recoñecen certas carencias motivadas, segundo explican, pola improvisación de última hora da organización da festa. Non podemos permitir que este señor diga que o Concello de Vilagarcía está boicoteando porque, como ben dixo o meu compañeiro, até unha falta de respeto a todos os traballadores e traballadoras municipais que levan días e días traballando para que, como así foi, a festa da ameixa fose un éxito. E insisto, foi un éxito gracias á colaboración do Concello. A voceira do goberno local tamén amosou o seu malestar pola decisión da organización de que non fose o alcalde o encargado de presidir o acto da Orde da Ameixa. Cunha copia dos estatutos na man, leu o artigo 10 onde se recolle que o cultivador maior será o rexedor da cidade, algo que non correu este ano por primeira vez na historia do festexo. Dende Rabella ademais apuntan a que non se respectou o protocolo propio dun evento deste tipo. Estos son unos estatutos, e por encima dos estatutos está unha lei. Y no se puede invitar a un alcalde a un acto en su municipio y que no lo presida, porque eso no lo dice el gobierno local, eso lo dice el Real Decreto de Precedencias de Protocolo del Estado. Y este señor, por muchos estatutos que tenga aprobados, no puede saltarse un Real Decreto. E insisto, además, porque no es una cuestión de... Es una cuestión de respeto a la ciudadanía de Vilagarcía. Para o Concello, Villanueva amosou unha mala actitude dende o incidente da París de Noia no Paseo da Compostela na edición do ano pasado. A mostra máis recente, segundo din, foi a presentación da propia solicitude de autorización da celebración da festa deste ano, que entrou no rexistro municipal o pasado venres ás 12:53 do mediodía, a pouco máis dunha hora para que o Concello pechase as súas portas. Un procedimento administrativo non se resolve nunha hora, o Concello pecha as túas portas ás 2 da tarde, aínda así, os técnicos municipais in extremis esperaron a recibir esta documentación para que a festa se podese desenvolver con total normalidade e seguridade, tal como lle exixe a normativa, non Rabella nin o goberno municipal. Por último, Rabella fai un chamamento de entendemento de cara á edición do 2019 da festa para que as ameixas e non as polémicas sexan de novas protagonistas. Desartellado un punto negro de venda de drogas en Ribeira. Tras ter coñecemento de que se atopaba a traficar con sustancias estupefacientes na zona, a Policía Nacional iniciou unha investigación que culminou coa detención dun individuo natural de Boiro e residente en Ribeira. No momento da detención foronlle intervidos 2 gramos de heroína disposta en doses para a súa venda, 5 gramos de haxix e outras sustancias en pastillas. Os axentes incautáronse tamén de 430 euros que levaba en efectivo e 2 teléfonos móviles. O detido constanlle varios antecedentes policiais relacionados co tráfico de drogas. A maior parte de Galicia atópase en risco extremo por incendio. As altas temperaturas que nestas xornadas poden alcanzar os 38 graus activaron a alerta laranxa na práctica totalidade das provincias de Pontevedra e Ourense, no sur da Coruña e no centro-sur de Lugo.
As Rías Baixas, así como o interior de Pontevedra, ao igual que a práctica totalidade de Galicia, permanecen en risco extremo por incendio. A vaga de calor que se manterá nas próximas xornadas elevou o nivel vermello a probabilidade de incendios forestais, polo que a Consellería do Medio Rural chama a extremar as precaucións. E agora tocan altas temperaturas, pero para disfrutar o monte, é dicir, para estar nunha sombra ao monte, non para ter que apagar os incendios. Con Atos témolos todos os días, temos un moi bo equipo, o mellor equipo a nivel nacional e o mellor equipo a nivel europeo, e polo tanto eso fai que Galicia se sinta tranquila. Por esta razón, dende o Departamento Autonómico fan un chamamento á tranquilidade, posto que a Xunta ten despregado dende o inicio da tempada estival un amplo dispositivo de prevención e loita contra incendios, coa dotación de cámaras de videovigilancia. A partir do día 1 de xullo, que cando comeza a temporada alta, xa se extreman ao máximo as precaucións, pero ben é certo que cando se achega temperaturas moi altas e empeza a soprar o vento, pois esas aínda son maiores. Teño que dicir que xa rematamos de colocar as 44 cámaras nos 19 distritos e, polo tanto, é outro método máis que estamos a utilizar para a prevención. Lembran tamén a importancia da implicación veciñal á hora de informar dos conatos ou identificar os posibles incendiarios a través do teléfono 085. Pois precisamente falando de lumes, un grupo de bañistas logrou apagar un incendio no Parque Natural do Carreirón, na Illa da Arousa. O lume declarouse onte á tarde nunha zona de piñeiros situada xusto ao pé da praia. A rápida reacción das persoas que nese intre gozaban dunha xornada de praia evitou que as lapas se estendesen por este espazo natural. Unhas 20 persoas crearon unha cadea humana armadas con bidóns cheos de auga directamente dende o mar. Entre os voluntarios había bañistas, pero tamén algunha persoa que ia en kayak. Ao decatarse do que estaba a acontecer, dirixíronse á zona e axudaron nas tarefas de extinción. O lume finalmente afectou a unha zona de matogueiras. E seguimos con máis actualidade. Reciben a alta 2 dos feridos no incendio do catamarán do Grove. Trátase do matrimonio do municipio barcelonés de Mataró, que levaba 4 semanas ingresado no Hospital Povisa de Vigo. Actualmente só queda unha persoa ingresada en Galicia, segundo explican dende a Consellería de Sanidade. Trátase dunha muller de Guadalaxara que viaxaba no barco co seu marido, que finalmente acabou falecendo 10 días despois do accidente a consecuencia das feridas sufridas. Ambos foran trasladados en helicóptero ao Hospital da Coruña con queimaduras no 40% do corpo. Recordemos que o incendio no catamarán turístico produciuse o pasado 24 de xullo, minutos despois de que a embarcación saíra do Porto do Grove. Tras facer unha parada para coñecer as bateas, os viaxeiros escoitaron un forte ruido e de inmediato puideron ver as lapas que remataron por queimar todo o barco. No momento do accidente viaxaban 48 pasaxeiros que tiveron que saltar ao mar para salvar a vida. Máis dunha trintena foron ingresadas en hospitais da provincia por queimaduras febles, principios de hipotermia e ataques de ansiedade. O Executivo de Noia retira unha vertedura incontrolada de materiais de construción preto da estrada que une Santiago coa localidade. De la Consellería de Medio Ambiente solicitan a colaboración veciñal para dar coa persoa ou empresa responsable. Xa non é a primeira vez que pasa. O Concello de Noia ven de retirar un vertido incontrolado de materiais de construción o carón da estrada AC543 nas inmediacións da gasolineira Combustibles Barcia SLU. Segundo explicou a concelleira de Medio Ambiente de Noia, Ángela Neri, xa se procedeu á limpeza dos vertidos en varias ocasións. Por este motivo, o Executivo noiés deu traslado desta situación á Xunta de Galicia, xa que cos medios dos que dispoñen non dan arranxado o problema. Non se trata do único vertido incontrolado. Nos últimos meses, o Concello de Noia leva retirado outro par de puntos de vertido, ademais deste último na parcela ao pé da AC 543, polo que a concelleira aproveita esta ocasión para recordarlles aos veciños que Noia dispón dun punto limpo. Encóntrase no polígono Auga Levada e está aberto de luns a venres en horario de mañá e tarde, excepto xoves, que só abre pola tarde. Dende o Executivo recalcan a importancia da colaboración cidadá, polo que piden aos veciños que fagan uso do punto limpo e dos servizos de recollida de lixo e aparellos eléctricos. A solicitude pódese facer ben no Concello ou chamando por teléfono.
E seguimos a falarlles de medio ambiente, pero desta volta sobre a rede de saneamento en Rianxo. Os técnicos de Augas de Galicia veñen de verificar a eliminación de 2 puntos de verteduras domésticas. O persoal do Plan de Control de Vertidos detectou emisións contaminantes durante unha inspección rutineira, concretamente ao final da rúa Rinlo, no lugar da Pedreira en Leiro. Os puntos de vertido tiñan orixe en vivendas próximas que tiñan conectado o desaloxo de augas domésticas directamente na rede de augas pluviais. Os propietarios xa están conectados á rede municipal de saneamento despois de que o Executivo rianxeiro fixera o debido requirimento aos titulares dos inmobles. Cambados elimina os camións de alta tonelaxe da avenida de Vilariño. O Goberno pon en marcha unha nova reordenación do tráfico, desta volta nun dos principais viais de acceso ao centro da vila. Agora os vehículos de máis de 5 toneladas e media, agás os autobuses e os servizos, deberán empregar a avenida da Coruña. Nova reordenación do tráfico en Cambados. Desta volta o Concello elimina os camións de alta tonelaxe da avenida de Vilariño na PO 550, a principal vía de entrada ao centro da vila. Os camións e trailers que teñan máis de 5,5 toneladas van a ter que utilizar un recorrido alternativo para poder acceder na súa maioría ao que é o Porto de Tragove, e van a ter que acceder pola primeira salida da vía rápida en Corbillón, Avenida de Villa García, Avenida da Coruña, Pombal e Porto de Tragove. Este recorrido prácticamente supón o mesmo tempo que utilizando a avenida de Vilariño. Xa hai 15 días que a medida está en marcha coa instalación dos sinais correspondentes en diferentes puntos das estradas que levan a Cambados e que supuxeron un custo de 2.000 euros ás arcas municipais. A reordenación conta con todos os permisos da Xunta de Galicia e supón unha importante mellora en materia de seguridade. É un gran paso para Cambados en que en materia de seguridade. Hai que recordar que esta é a principal entrada a Cambados, temos 10 pasos de peóns ata a Plaza do Concello e aparte temos un colexio que é o Colexio de Magariños, que é un dos que máis alumnos ten de Cambados. E era unha demanda, pois, do colexio, unha demanda da veciñanza. O Concello xa informou deste cambio ás empresas instaladas no Porto de Tragove, o principal destino destes camións de gran tonelaxe. Como xa sucederá noutros puntos, nas primeiras semanas reforzarase a presenza policial á entrada da avenida de Vilariño. Durante estas primeiras semanas vai haber policía local pois informando e comunicando da reordenación do tráfico e, bueno, se hai algún condutor que este despistado, pois de inicio non se vai a multar, senón que o objetivo é informar e concienciar a todos os condutores de que utilicen esa ruta alternativa. Van a poder acceder ao que son os buses, evidentemente, e servicios. Como sabedes, aquí hai centros comerciales e hai empresas de transporte e obviamente van a poder acceder cos camións aínda que teñan máis de 5,5 toneladas. Esta reordenación súmase a outras xa executadas polo Concello nos últimos 18 meses. A restricción do tráfico pesado na EP 9002 por diante do Colexio de Corbillón e na zona de Bouza de Padrón en Ouviña e as peonalizacións parciais da Praza das Rodas, Rúa Isabel II e a Praza de Fefiñáns. E máis noticias deste martes, persoal sanitario do PAC do Centro de Saúde de San Roque en Vilagarcía denuncia a situación que viviron o pasado sábado 18. No escrito remitido á xerencia da área de xestión integrada manifestan o seu descontento despois de que se cubrira a garda do terceiro médico por unha enfermeira e non por un facultativo. Hoxe tamén transmitiron as súas queixas por escrito o Colexio Oficial de Médicos da provincia de Pontevedra e o Colexio de Enfermería. Segundo explica o persoal, a sustitución deuse na garda comprendida entre as 3 da tarde e as 10 da noite e aseguran que a dirección coñecía esta situación dende o venres 17. Pola contra, non buscaron persoal ata o último momento, a pesar de que ese día coincidían en Vilagarcía as festas de San Roque e o Festival Revenidas en Vilaxoán. Pola súa banda, dende a Consellería apuntan que o reforzo dunha enfermeira realizouse pola imposibilidade de contratar un médico. Recoñecen dende os Sergas que non é a situación ideal, aínda que aseguran que nesa xornada non se produciu ningún contratempo. Seguimos, a campaña do viñedo continúa avanzando e desta volta sen sobresaltos. O envero xa é generalizado nas parcelas e incluso algúns sacios comezan a entrar no momento da maduración. Todo ademais favorecido polas altas temperaturas destes últimos días que fan que diminúan ata prácticamente desaparecer as ameazas de botrite e mildeu. As altas temperaturas relaxan a situación nos viñedos de Rías Baixas. Despois dunha campaña complicada, o bo tempo e a chegada do envero ás parcelas diminúen de xeito considerable o risco de aparición de enfermidades. A botrite, que é a patoloxía que máis nos pode afectar a partir deste momento. Ventaxa nestes días de tantísimo calor, que a botritis non pode
nin siquiera respirar, por decirlo de algún xeito. Non se vai instalar en estas fechas tan calurosas. O envero é o momento previo á maduración e a súa xa comezan a acumular os azúcares precisos para este proceso. Neste momento, tal e como explica Rosa Pérez, a paciencia é unha boa aliada para os viticultores que teñen que manter a vixilancia nas súas parcelas. O que sí pode haber en algún sitio, puntualmente, son problemas coa couza do acio, porque como vimos a semana pasada, na maioría das fincas tiña subido o nivel de capturas, esta semana baixou, co cual produceuse a semana pasada o pico de bo. Esta semana é moi importante controlar a porcentaxe de ácidos con penetracións, de forma que se superan o umbral é conveniente ou está xustificado tratar, se non está xustificado. Si que chegados a este punto parecen desbotados os medos iniciais, a pesares do corremento de flor que se viviu na floración por mor das chuvias e os ataques de mildeu que sufriron algunhas parcelas, a colleita apunta abondosa. Seguimos algunha viña que ten unha cantidade exagerada de uva. O normal é unha cantidad media, pero incluso habendo corremento e danos de mildiu en algúns lados, podemos decir que é unha cantidad axeitada, que pasa que para os viticultores nunca é suficiente. En canto ao calendario, pouco ten que ver o que se agarda nesta campaña respecto do da anterior. Segundo Rosa Pérez, o máis probable é que a vendima non arrinque ata finais do mes de setembro. Amicos viviu un día de festa para celebrar a consecución do primeiro premio Agader a iniciativas de desenvolvemento rural. Esta distinción recoñece o gran traballo realizado por esta entidade a través do Centro de Día de Comoxo. A conselleira do Medio Rural desprazouse ata as instalacións do Centro de Día de Amicos no lugar de Comoxo en Boiro. O obxectivo da visita era oficializar a consecución do primeiro premio ás iniciativas de desenvolvemento rural de Agader, que na pasada convocatoria recaeu sobre a entidade. Ángeles Vázquez destacou o gran traballo desenvolvido por Amicos, achegando ao rural servizos asistenciais básicos que dan cobertura a toda a comarca. O obxectivo é que non haxa distinción entre o rural e unha grande cidade. O obxectivo é que os mozos e as mozas, os homes e mulleres que a este centro vides, esteades rodeados dos millores profesionais. E iso só se consigue tendendo a man. Sin facer distincións, preséntase un proxecto, créese no proxecto e sácase adiante o proxecto. Este premio vense sumar a unha longa lista de recoñecementos e distintivos de calidade que acreditan o bo facer da entidade con sedes en Ribeira e Boiro. Temos un centro de referencia con todas as certificacións de calidades vistas e por haber, donde se mira escrupulosamente o que é a excelencia no servicio, a excelencia nas instalacións e tamén donde a Xunta ha invertido a propia Consellería de Medio Rural algúns centos de miles de euros, ainda que non o parezca. Malia todo o conseguido ata o momento cun centro de educación especial, centro de día e residencia e un taller de inserción laboral, aínda son moitos os retos que Amicos ten por diante. Nos quedan por prestar moitos servicios. Temos o reto das persoas con autismo, que temos nos coles de educación especial e que agora se fan adultas, cumplen eses 18 anos e pasan a adultas, que non temos servicios na comarca, temos que crealos. Temos o reto e cada vez máis relevante o tema das persoas con daño cerebral. Creo que temos unha unidade de rehabilitación avanzada e cos convenios que temos coas universidades de Coruña e Santiago para crear algo interesante que preste servicios e que mellore a calidade de vida destas persoas con daño, que cada vez hai máis. E temos o reto de seguir dando cobertura cando faltan os pais. Nese longo e ilusionante camiño seguirán a contar co apoio das administracións e de fundacións como a de Loa e ONCE, que fixeron posible a consecución deste premio. E imos agora cunha proposta. Esta fin de semana chega a Vilagarcía o Arousa Inspira. O evento, organizado pola Asociación Arousa Moza, combinará música con varias disciplinas artísticas como poesía, pintura ou fotografía. Para este venres, o colectivo preparou unha xincana polos parques da cidade para que os nenos coñezan a súa historia. O sábado será o prato forte coas diversas probas artísticas, unha competición de freestyle e varios concertos de rap. As disciplinas polas que optamos son pintura, poesía, máis urbanas como rap e freestyle, fotografía tamén, e por outro lado queríamos facer unha actividade para os rapaces
para que coñezan a historia dos parques da vila, porque coñecen o Miguel Hernández e demais, pero non saben por que se chama así, quen era Miguel Hernández, o mismo co Parque do Castriño, co Centenario. Pola miña banda, como Concelleira de Xuventude, o que quero é felicitalos porque levan un pouquiño tempo traballando, é unha asociación que leva pouco máis dun ano traballando en Vila García, e a verdade é que o que levan feito xa é digno de ter en conta, dado que, bueno, pues todos estudian ou traballan, teñen as súas obligacións e, sen embargo, están sacando tempo para facer actividades tan interesantes. Segundo indican dende a organización, a idea deste Arousa Inspire é poñer en valor o patrimonio da nosa contorna e dar visibilidade aos artistas das diversas disciplinas. O sábado chega o prato forte desta proposta cunha noite musical a cargo de bandas locais galegas e do resto do Estado. Xusto antes haberá un concurso de freestyle. Esta competición sumarse ás outras 3 que haberá ao longo da xornada de foto, pintura e poesía. O prazo de inscripción para todas estas propostas aínda está aberto. A mañá a asociación vai habilitar unha caseta de información na Praza de Galicia. O Concello de Vilagarcía contará cun obradoiro de emprego despois de que a Xunta de Galicia aprobara o proxecto. Os módulos que se impartirán son de socorrismo en espazos acuáticos e de atención ao cliente e consumidor. O Concello recibirá 155.000 euros para a contratación durante medio ano dos 16 parados que se formarán neste obradoiro. Os interesados deberán estar inscritos na oficina de emprego. Boiro e Rianxo volverán a acoller obradoiros de emprego xuvenil subvencionados pola Xunta de Galicia. Estes programas van dirixidos a mozos menores de 30 anos inscritos no Sistema Nacional de Garantía Xuvenil. Preto de 400 alumnos beneficiaránse dos 23 programas que se desenvolverán en toda Galicia cun contrato de aprendizaxe de 9 meses. O Concello de Sanxenxo denuncia que dos 12 proxectos enviados á Deputación só ten coñecemento da aprobación de 5. O último, referente ás praias, recibiu o visto bo hai pouco, despois de 6 meses de tramitación. Dende o Executivo critican a lenta resposta que reciben as súas propostas do Goberno provincial, obrigándoos a tomar medidas recorrendo a fondos municipais. Ribeira acollerá este sábado a novena edición do Festival Salsa na Rúa. Ás 2 da tarde darán comezo os distintos espectáculos no Malecón, para culminar cun gran espectáculo que terá lugar ás 10:30 da noite. Máis de 130 bailaríns entre convidados e alumnos da Escola El Tomasón pasarán polo escenario. Durante toda a xornada impartiránse tamén talleres de baile na rúa. Polo Festival Revenidas de Vilaxoán pasaron este ano máis de 21.000 persoas. Segundo a organización, as que participaron nos concertos de pago acadaron as 10.000, mentres que outras 11.000 estiveron nas actividades de ocio que rodean o festival. Entre elas, a máis destacada é a sardiñada popular, que superou as 8.000 persoas, e a tonelada de sardiñas. O Concello de Ribeira vai a cometer melloras no campo de fútbol da Fieiteira. Trátase do acondicionamento do espazo situado debaixo da bancada do campo para a creación de 2 almacéns. O proxecto técnico foi elaborado polo arquitecto municipal. O campo de fútbol do Complexo Deportivo da Fieiteira será acondicionado. O Concello de Ribeira vende a adxudicar unha actuación de mellora do campo, coa intención de crear 2 almacéns, que serán destinados ao uso dos clubs que utilizan as instalacións e estarán situados debaixo da bancada do campo de fútbol. Cun investimento de 28.506 euros, as obras foron adxudicadas á empresa Domínguez Arias e Hijos SL. A actuación está cofinanciada pola Vicepresidencia de Consellería de Presidencia, Administracións Públicas e Xustiza. As novas dependencias terán unha superficie útil de case 50 metros cuadrados e unha altura superior aos 3 metros. Un proxecto técnico que foi elaborado polo arquitecto municipal, que prevé pechar e acondicionar 2 dos cubículos existentes no lugar en cuestión. Ademais, vaise urbanizar a plataforma de acceso ca construción dunhas escaleiras e disporase dun pasamáns de protección. Unhas obras que mellorarán a calidade deportiva do complexo e que axudarán os usuarios da Fieiteira a desfrutar do deporte. A Ría de Pontevedra colleu nas últimas xornadas o trofeo Princesa de Asturias de piragüismo. Partindo dende Baltar, os padexeiros percorreron toda a ría ata chegar ao seu destino en Pontevedra. Tendo aire, a cita deixou estas increíbles vistas da paisaxe. Con estas imaxes, aproveitamos para facer unha pausa. Volvemos de contado coas noticias da cidade de Pontevedra.